Buenas noches, señor Veiga. Buenas noches, Carlos. Eso muy bien, muy elegante. Bueno, la verdad es que en ustedes no es novedades, pero abondo no, o branco. Es también a chupa, ¿no? Es también a chupa, bueno, estamos no branco, ¿no? No, ahí. Elegancia actual. Le va a ir no una camisa chupa, de... No hay chaqueta, no hay vestón, no hay nada de eso. Camisa Adolfo Domínguez, moderno e actual. A xogo cos ollos, con estes ollos azuis de Xosé Manuel Beiras. ¿Por qué te temos... ibas a decir eses teus ollos? ¿Por qué non? ¿Parecería lle mal? Moi ben. Eses seus ollos. Exacto, son meus, ¿eh? Son seus, claro que sí. ¿Por qué temos eses balados mentais? ¿Qué nos lastra para querernos tan pouco como pobo, señor Beiras? No é que non nos queramos como pobo. É que nos queremos no noso eido. Un pobo no que os eidos, e non só de Novoneira, foron compartimentados, non por culpa dos galegos, sino por culpa do Código Civil, como se decía. Pois ao final identifícase o país co eido de un. E iso non é un problema conxénito do noso pobo, non... é un resultado dun xogo coa influencia externa, non? Pero non mantemos en exceso eso de eu o meu e o que viña atrás que arre. Algúns? Sí? Sí, sobre todo os de arriba, Sí? Sí. Deles falaremos. Pero como é agora a vida de Xosé Manuel Beiras? Pues tamén... máis feliz, máis cómoda, máis relaxada, mellor? Bota de menos a liorta parlamentaria? Bueno, a miña vida dende hai 20 tantos anos é moi feliz na dimensión do meu eido, do meu eido personal, A miña vida con Auricho, para empezar, claro. A miña vida na Reboraina da Guiar, cos 7 ferrados que teño, con unhas vistas en Socalco, que conste. Sí, sí. De maneira que hai moito balado, balos que amañes ali. Teño pasado por diante, sí. E eso foi non ainda durante a época de estar aí na guerrilla urbana política, nas institucións. De maneira que agora a diferencia é que non teño que estar na tortura da política parlamentaria, que para min era bastante torturante, non? Sobre todo dado os efectos de resultados que podía ter con esa especie de parede, antes decía de basalto, pero ti dixéseme que eso non se iba a enterar. Palabra... ese farallón, non? Esa parede de granito, de pedra de grao, que teñamos ali como maioría absoluta, que non se movía nada. E non existíamos. Así temos un granito rosa por riño, un pouco por esta zona, non? Sí. Ese aínda máis duro que a pedra de grao. En todo caso, eu quería mostrar, para comezar, unhas imaxes que probablemente vostede lembre. Ese carabel, non atopamos ben que os buscamos as primeiras. Cinco carabéis, xa. Sí, da primeira sí que o lembro, porque eu estaba ali no primeiro Parlamento de Galiza. Era o sempre en Galiza e era vostede ali. Sempre foi un pouco teatreiro, señor Beiras, permítame que yo diga así. Hasta creo que me quere fichar, pero non sirvo para actor, porque nunca son capaz de repetir o mesmo rol. ¿Queren o fichar ou apuntouse vostede á próxima montaxe do CDG? Sí, tamén me apuntei, polo visto, ir a Barcelona ao mitin de Esquerra Republicana, según dixeron algúns. Sí, mentre outros estaban no de Convergencia e Unión. Sempre, sí. O Beira sempre fai rillotadas, polo visto, porque é así. Pero estaba un señorito, un narciso. Bueno. Pero estaba ou non estaba no mitin de Esquerra Republicana aí atrás, hai un par de meses cando a campaña. Non, un par de meses, non, hai semana e pico, claro. Xa, pero bueno, non estamos no bran, remontémonos o tempo atrás. Hai un par de meses cando foi a campaña catalana, se dixo que vostede estaba apoiando a Esquerra e o señor Quintana estaba apoiando a CiU. Ah, claro, que xa pasou moito tempo, non? Claro, evidentemente. Eu xa perdo noción do tempo. Pero, xa estamos en pleno bran, non? Estamos en pleno bran. Ti fíxate, na Reboraina non se sabe que tempo fai, máis que cando chove. E voulle presentar as rumorosas, porque por primeira vez sabemos neste país que din as rumorosas. Son estas mozas fermosas e xóvenes. Chus Santiago, Lucía Aldao, boas noites. Gracias. Esa Chus, con esas bolboretas ahí que mola. Penduradas. Sí. ¿Qué digas rumorosas de Xosé Manuel Beiras? Que estás muy guapo, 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 guapo. Hoy confirmamos, guapísimo. Pero mira, este rollo así que te traes de mayo de 68, que non atopaches ainda o que hai debaixo dos adoquins,
Lánzate o 69, que é un número moito máis divertido. Desde logo. Moitísimo máis. Oh, sabes que me gustan máis as rumorosas que os rumorosos, eh? Eu tamén estou a favor. Además, os rumorosos son pinaster, pino pinaster, sí. Era. E as rumorosas poden ser carballeiras, que son frondosas, gamallosas. Ei, carballeiros. Esa Lucía, que nos ten que preguntar. Pois mira, a ver, en Galicia rematan casi ao mesmo tempo o fraguismo, o vazquismo, o beirismo e o cuiñismo. Que estamos ante un relevo xeracional ou que pasa? É que de todo eso que dixeche, o único que existiu foi o fraguismo, o resto non é verdad. Vazquismo era fume de palla. O cuiñismo era simplemente un eido cultivado polo señor Cuiña no feudo de Manuel Fraguibarne, que naturalmente cando chegou o señor e dixo usted fora, fora. E outro cal era? O beirismo. Sí. Pero o beirismo foi un invento. Xa falaban de beirismo en 1970 e tantos, cando era recén chegado de catedrático de económica. Se falaba do beirismo. E en realidad de beirismo nada. Ti sabes que personas que hoxe están no poder, pois no 71-72 viñeran a miña casa para que eu montase un partido dirixido por min e dixen, eu non fago tiernismo nin fago beirismo, cada quen que se apunte onde queira. O do beirismo é unha fábula que rinde moito para certos efectos, pero é o que digo, un pouco desbordado por tanto ismo, que dou-nos o cacharrismo, que está aí tamén un pouquinho pendurado. Non se das cacharrado. O sea, sabe como un tipo que montou un comercio xusto fronte á Deputación de Lugo e chamoulle cacharriños? Eso é botarlle peito á vida, non? E máis en Lugo. En todo caso, falábamos de teatro, dese aspecto un pouco teatreiro, ese look, eu creo que moi persoal, o liño. Eso é cosa de Aurichu. Por eso, queríalle preguntar, falou antes de Aurichu, é ela quen decide? Foi ela quen decidiu que ese aspecto do señor Beiras fose así? Vamos a ver. De estética, quen sabe, é Aurichu. Ben, eu non. Eu teño un certo sentido de estética, pero non sei de estética. Aurichu facía roupa, artesán. Sei. Entón pensei que o máis lógico sería que me vestise ela. Podía vestirme, desvestirme, volverme a vestir. Era moito máis normal eso que non irme a vestir. É que lle prestaba máis que o vestise ou que o desvestise, señor Beira? As dúas cousas. Ai, amigo, eso é bonito. A efectos públicos, que me vestise. Que anela. Home, afectos públicos desvestido quedaba raro, non? Home, si practicábamos un nudismo a la, como se chama, en Maroña. En Maroña. Ainda bueno, pero non éramos os únicos. Non, éramos moitos ali, que nos viña un curabo.